por decirvos algunha das súas obras coñecidas, é o que asinou a súa compañera coadora o edificio da Fundación Israel na Coruña, pero tamén, por exemplo, a rehabilitación dos portos de Malpica ou de Fisterra. E ele, que se era artista con eses anos, pois deseñaba estes encartes nos que nós íamos poñendo poemas, pero máis ou menos. Tiña este metido nun lápiz, pero equivoquei de lápiz, entón, pois non miro super con lápiz, pero bueno, pero en papel, e aí o tedes. Estes encartes estaban sufragados, apoiados pola Consellería de Cultura, do Concello de Cee, pero se repartían de barco. Estaban nos bares, nas tendas, onde a xente pudese coller. Hacíase unha tirase bastante longa. Os poemas meus que aparecen por aquí, pois algún
non a ser a premisa fuxo o Xavier. Non importa se anulaba, se tiene modificas. Xa digo que tedes moitos autores e autoras dos que podes escoitar de todos os seus dosos. O seguinte libro foi en realidad un proxecto en común con un fotógrafo. É un libro que leva un libro feito en colaboración con ese fotógrafo, con Palabra, que era o que me fixera o retrato anterior. E ele foi o que propuxo. Entón son todo xentes do mar, son fotos de retratos do mar, de gameleiros. Gameleiros chamase, non sei se aquí tedes gamelas, por exemplo, na zona de Fisterra non temos gamelas, pero noutros sitios sí que teñen, son embarcacións de baixura para ir ao mar, non? E entón, el fixo estas fotos da xente tal como viña do mar. Hai pose, por suposto, pero están tal como viña nese día do mar. Por suposto, hai unha pose de cada un deles, non? Son deles como van aparecendo. E o que fixemos foi, ao fin e ao cabo, un exercicio moi difícil para mí, que era escribir sobre estas imaxes, non? Ben, para non enganar máis, por exemplo, de esta, a que máis me impacta a mí, personalmente, de todas as que se ven no libro, é esta que ves aquí. Se vos fixades esta foto, o mariñeiro parece que este polvo que ten aí que se lle continúa dos seus brazos, non? Parece que é unha prolongación súa. Entón, fixadevos no texto que eu escribí sobre iso. Entón, vou ir a outra página que tamén deberíades coñecer e anotar se queredes traballar con poesía, que é unha página que naceu na Universidade de Santiago, poesiagalega.org, que nestes momentos está un pouco parada. Sabedes que moitas destas cousas funcionan por planes de subvención, por suposto, a proxectos de investigación, e parece que nestes momentos os proxectos de investigación en humanidades non interesan. Probablemente non interesan ningún, pero investigar en humanidades moito menos. Entón, está un pouco parada, pero de cando empeza ainda suben cousas. E unha das últimas cousas que subiron foi unha grabación deses poemas. Entón, aí están tres deste libro, Cama de Piedra, Che e Ion, que son alcumes dos mariñeiros. Todos estes textos que eu escribo, o título correspóndese ao alcume, ao nome con que coñecen a ese mariñeiro na guarda. E o que vos mostrei antes, con eses brazos prolongados, é Dion. Entón, imos escutar o texto de Dion. Poesiagalega.org. Son moi breves, son textos moi breves, tratábase diso. En cada mariñeiro dorme un ser mitolóxico, con dous potentes brazos que nas extremidades se bifurcan moito tentáculos lumbrosas. E cando no horizonte venta a voz do perigo, desperta moito brazos a apegarse na vida. Son as relacións. É sempre sobre máis fotografía. Este libro é de 2002 e o seguinte é de 2012. Que pasou aí? Dixei de escribir. Non, pasou algo que ten que ver tamén con a miña biografía, que nese momento eu dedico-me a facer a tese de doutoramento, que mencionou antes a compañeira, e entón, sabedes que un traballo de investigación dese tipo absorbe moito. É certo que continuo escribindo, pero xa non a feitura do libro. Vas tomando notas e tal, para un pouco desconectar o que é a elaboración da tese, pero estás envolcado na elaboración da tese. Por tanto, tardei 12 anos en volver. E nace as crevas. Non sei se sabedes o que son as crevas. As crevas é un termo de mar. Na nosa zona, desde logo, coñecémoslo moito.
andar as crevas e andar recollendo o que trae o mar. E iso foi algo que se fixo de sempre. Sempre houve xente que recollía para aproveitar as cousas do mar. Antigamente, por exemplo, o que máis se recollía sería a madeira, tanto para facelo de uso de combustible como incluso para logo traballar e facer móveis, como que fose. Pero podíase recoller caucho, que era moi importante, e aquí non o había. O sea, todo o que trouxese o mar que fose de proveito. Eu ainda recordo unha foto moi recente, hai un par de anos, que saiu logo de Galicia. Non sei se lembrar esa historia. Foi un barco que na Costa da Morte, que é unha zona de moitas crevas, pois deixou unha serie de impresoras, de ordenadores, impresoras. Entón a foto é unha señora destas galega de sempre, vestida de negro, incluso con pano, creo que tiña pano, se non o tiña igual, se a señora Monte, porque está grabado, pongo aquí, non sei se é con a cámara así desde el rango público, non recordo ben, pero hai tres, algún se escolta mellor a outros. Ese é un experimento que fixemos dese diálogo que sempre se produce entre creadores. Neste caso, dúas persoas moi diferentes na súa maneira de ler a poesía, de entenderla, que se xuntan e fan un proxecto común en moi poucas horas. Pedro aí está. Por a miña parte, teño aquí un punto final, que se me esteñido moito, todos se tenedes unha pregunta, unha cuestión, se non deixamos de pasar isto ao final. Non teñades medo, ademais, tiras un subpelota, se tenedes alguna pregunta. Esa é unha das cousas que hai xente que extraña, que a finais, a principios xa do século XXI, nesta época, pois eu continuo a facer sonetos, non son o único. Nestes momentos estou seguro que alguén, algún escritor ou escritora coñecido estará facendo algún soneto. O soneto ten a particularidade de que é a arquitectura máis fermosa dentro da poesía, para mí. E ademais hai un exercicio de estilo, de tratar de adecuar a tua mensaxe a unha caixa fechada, que son os sonetos.
unha caixa pechada e non pode rebasar ese número de sílabas, ese número de versos. Entón, existe un esforzo a maiores. Pero, por exemplo, no último libro, pois, escolli algo moito máis que funciona como flash, como fai, como breve, ou isto son poemas moito máis narrativos, máis breves. O sea, non sempre, pero sí que me interesa a forma que me interesa e a moitos autores que me interesan hoxe en día. É certo que hoxe en día o que máis se escribe é verso libre, verso non atado a ninguna estrutura rígida, non por iso ten que haber algún problema. De feito, o soneto, como calquera estrutura que é fixa, dache xa unha certa musicalidade para o texto. Grupo. Non sei se pode falar de grupo. Os que estudamos a literatura, se me poño na parte dos que ven estudar a literatura, pois para facilitar o labor, simplemente para iso, facilitar o labor, adoitamos dividir a literatura por compartimentos, para facela máis achegada. Iso de devolver vos nos programas de ensino que tedes que estudar. A mí, por exemplo, deixa na cabeza que pasei moi mal o día que me dixeron que o texto meu fora exame de selectividade, porque nunca pensei que o texto meu chegara. Contestando a tua pregunta, neses programas, neses que hai que facer, neses compartimentos nos que dividimos a literatura, e ahora, evidentemente, por razóns biográficas, cronolóxicas situadas, que se chama a promoción dos 90. Pero eu defendo, tanto para esa promoción como para a anterior ou para os colegas de hoxe en día, que hai moita pluralidade dentro dela. E coes a mellora poética que agora xa podes coñecer un pouco, coa de Yolanda Castaño, coa de Olga Lobo, coa de Carlos Negro, por decir algúns, o Cardoso, o Paco Soto, que dixen antes, o de Gómez, que sexa, e ves que hai fíos, pode haber fíos comuns, porque vivimos na mesma época, pero hai moitas particularidades diferentes. Entón, eu defendo, digamos, a individualidade de cada autor e cada autora dentro dunha función de conxunto que estás integrado por razóns biográficas e cronolóxicas. ¿De qué corriente te consideras? Ou Culturalista. ti que crees? Despois de escoltadas un pouco. Culturalista. Culturalista, por qué? Porque hay cuando tengo unos lugares de ingeniería. Sí, tes bastante razón en iso. A crítica, cando escribe do que eu escribo, fala moito diso, de que hai moitas referencias culturais dentro dos textos, do que se podía entender como un certo culturalismo. Pero a diferencia do que sucedía na produción dos 80, e creo que o culturalismo que hai nos poetas dos 90, que o hai, é moito máis levadeiro, é moito máis sinxelo na expresión, trata de conectar máis. E sabes por que sucedeu iso? Porque a nosa promoción naceu moito en contacto co público. Antes falemos un pouco dunha serie de recitais que se facían sempre pola noite nos pazos de Compostela, e eran sempre aí as 10 da noite, as 10 da noite, e eran continuados, facíamos unha lectura de poemas non viños, moita xente diferente, durante moitas semanas, todos os martes, por exemplo, na algún pub de Compostela. O ciclo foi rotando, estivo en varios pubs de Compostela. Entón había moito contacto co público, era un momento no que se buscaba ese diálogo coa xente que ia escoitar. E de feito, hai moita xente que era habitual desas lecturas, que ia esas noites a escoitar a poeta de turno, e vi que se sentía moito máis cómoda escoitando a
as lecturas de poemas que non con un libro na mano. E había outra xente que che dicía que chegaba despois aos libros, pero outros nin siquiera, quedábase no que era a lectura pública. Por lo tanto, eu creo que ese contacto directo fixo que a poesía que escribísemos fose máis directa, máis achegada a xente, que pretendese dialogar máis, cousa que en anos anteriores quizás era un culturalismo máis elevado. Se o queredes poñer entre aspas, un pouco máis difícil de entender.